Ola, como están? O presidente da Xunta deu hoxe máis detalles dese código ético que regulará os regalos na administración, normativa que adiantaba onte nun encendido debate no Parlamento a raíz da situación que se vive no Concello de Santiago. Na rolda de prensa posterior á reunión do seu gabinete, Alberto Núñez Feijóo avanzou hoxe que ese código suporá o cesamento de calquera cargo ou membro do Goberno da Administración Autonómica que o incumpra. O presidente da Xunta explicou que o futuro código ético prohibirá os regalos e definirá o que é a cortesía institucional e afectaralle tamén o persoal eventual e de gabinete e os integrantes das mesas de contratación. No caso dos cargos políticos, infringir a norma suporá o cesamento, mentres que no caso dos funcionarios aplicarase o seu réxime disciplinario. Núñez Feijóo explicou que para materializar esta normativa barállanse dúas opcións, un acordo do Consello da Xunta ou un decreto. En calquera caso, dixo, non se deixará marxe para que un cargo público poida valerse da súa posición para obter beneficios. Neste código ético que prohibirá os agasallos na administración tamén se falou hoxe no Pazo de Raxoi. A iniciativa é vista con bos ollos tanto polo Goberno local como polo PSOE, aínda que con matices. O presidente da Xunta anunciaba onte no Parlamento a elaboración dun código ético que regule os agasallos que se poden recibir na administración e hoxe recollimos as primeiras valoracións no Pazo de Raxoi. O voceiro do PSOE prefire agardar a coñecer máis detalles da proposta de Alberto Núñez Feijóo. Paco Reyes é escéptico e nese sentido pon como exemplo a Lei de Transparencia aprobada polo Goberno de Madrid. Para o concelleiro socialista, a excusa de que cada un aplique a súa ética persoal non vale. Parte do Código Ético recollería precisamente esa posibilidade de prohibición dos agasallos mesmo de cortesía e, polo tanto, aí lle temos que dar a benvida, pero gustaríanos coñecer o resto da letra miúda. A consideración de que o importante aquí é a ética persoal de cada quen, pois, bueno, iso é moi do laissez-faire, laissez-passer, dunha certa dereita que temos no noso país, non de toda, hai dereita que é moi seria, pero, bueno, hai tamén unha dereita que ten os plantexamentos moi individualistas, mesmo nese sentido. É un problema máis da alma persoal de cada quen e de como cada quen entenda que debe interpretar, supoño que as escrituras, non? Dese futuro código ético tamén falaba a voceira do Goberno. María Pardo cree que é positivo poñer por escrito algunhas normas para que todos os cargos públicos saiban que comportamento deben ter. A concelleira do PP ten claro que todos os agasallos que custen cartos teñen que ser prohibidos. Yo por mí, yo considero que los regalos que cuesten dinero no se deben de prohibir. Después hay cosas que son, pues, yo qué sé, un boli con un logotipo, pues creo que es merchandising y esas cosas, o un fular de esos que pone no sé qué. Bueno, pues, si todo el mundo lo tuviese muy claro, pues nunca sería nada, ni siquiera sería necesario el Código Penal, ¿no? Pero como resulta que la vida es de otra manera, pues mejor que quede por escrito, puesto que no todo el mundo actúa de la misma manera. María Pardo presupón que ese código ético que aprobe a Xunta será de aplicación no ámbito municipal e por iso entende que non será necesario que o Concello aprobe unha norma propia. Ademais, a voceira do Goberno asegura non lembrar que o PSOE fixera unha proposta nese sentido e dilles aos socialistas que o que teñen que facer é aclarar que agasallos recibiron e de que importes, como xa fixeron o alcalde Ángel Currás e a exconcelleira do Benegas, Socorro García. Como dicíamos, a elaboración dese código ético anunciábase onte no Parlamento, na mesma sesión na que o presidente da Xunta aseguraba que na pasada legislatura o Goberno bipartito de Santiago autorizara o pago da defensa do concelleiro Bernardino Rama. Esas declaracións motivaron o enfado do deputado socialista e exalcalde compostelán Xosé Sánchez Bugallo e hoxe tiveron repercusións tamén no Pazo de Raxoi. O voceiro do PSOE quere pensar que o presidente da Xunta estaba desinformado cando se referiu ao acordo do anterior goberno bipartito sobre a defensa xudicial de Bernardino Rama en resposta ás críticas polo caso Adrián Varela. Paco Reyes lembra que a propia xuíza Ana López Suevos no seu auto di que eses dous casos non son comparables. O edil socialista agarda que Alberto Núñez Feijóo non mentira no Parlamento de xeito intencionado. Si onte o presidente da Xunta de Galicia e presidente do Partido Popular coñecía perfectamente do que estaba a falar, coñecía os expedientes e coñecía o auto, entón eu penso que sería verdadeiramente grave, porque o presidente estaría entón a mentir no seno do Parlamento. Por lo tanto, insisto, eu quero crer que o que amosou foi descoñecemento con respecto a ese auto que non o tiña lido, que lle pasaron mala información e, por lo tanto, que falou sen coñecer exactamente do que se trataba.
Visión ben distinta é a que ten a voceira do Goberno compostelán. En resposta ao acontecido onte no Parlamento, María Pardo amosoulle hoxe aos medios de comunicación dúas facturas relacionadas co caso Praza Roxa, no que estivo imputado Bernardino Rama. A primeira delas corresponde aos gastos da procuradora do concelleiro e do arquitecto municipal por un importe de algo máis de 800 euros. A segunda por un importe de 18.000 euros é máis confusa porque consta que é dun abogado pero non a quen defendía. Iso si, María Pardo sinala que a factura se refire tamén ao caso Praza Roxa. Por el mismo tema que este, lo que pasa que en esta está claramente puesto, y lo podéis leer, Bernardino Rama Seoane, y en esta, y Carlos Blanco, ambos los dos, y en esta lo veis claramente que dice cuál es el procedimiento, pero no dice a quién representa. Yo no lo sé, no estoy diciendo que sea Bernardino Rama. Estoy diciendo... Pero está claro que el procedimiento es el mismo y el abogado es un abogado que trabaja en Montero Ríos 22 tercero C. Como lles contamos, o exalcalde Xosé Sánchez Bugallo asegurou onte no Parlamento que o Concello non pagara ningunha factura pola defensa xudicial de Bernardino Rama. María Pardo amosaba esas facturas na rolda de prensa na que deu conta dos acordos da Xunta de Goberno. Na reunión adxudicouse a empresa SCI a xestión das multas de tráfico despois de que afirma que gañara o concurso GRS Arlocal se declarara en quebra. SCI foi a segunda clasificada nese concurso e será quen se encargue agora deses expedientes sancionadores. A empresa cobrará algo máis de 400.000 euros este ano, 460.000 en 2015 e 50.000 nos meses de 2016 que inclúe a adxudicación. O contrato contempla que o Concello recibirá unha porcentaxe do 30% das multas tramitadas. Noutra orde de cousas, a Xunta de Goberno aprobou o proxecto de reparación dunha pista de Nemenzo que quedou destrozada durante unha cicloxénese e que custará máis de 70.000 euros. O Executivo tamén adxudicou a empresa CIS Hispania as obras de mellora do Parque de Bombeiros. María Pardo salientou que durante máis de 25 anos non houbo obras neste recinto. Explicou que a actuación mellorará as condicións de traballo dos bombeiros composteláns. Bueno, esto desde que hemos llegado nosotros se hizo el tejado por el PAM, por el Servicio de Obras. Posteriormente se acaban de instalar unos portalones, también por el Servicio de Obras, y ahora se va a hacer una ampliación de la zona de uso común de los bomberos, de los dormitorios, la cocina, el techo, la calefacción, temas de eficiencia energética. Bueno, pues se le va a dar un repaso importante en las condiciones laborales. E todo isto no mesmo día no que o PSOE daba a coñecer unha moción para debater no Pleno e que está relacionada ca taxa de reposición de prazas nas universidades. Os socialistas están preocupados sobre todo polo que poida pasar na Facultade de Medicina. E que a aplicación do Real Decreto que limita un 10% a taxa de reposición das prazas de profesores universitarios, din os socialistas, podería poñer en verdadeiros problemas esta carreira. Paco Reyes explicou que existe a posibilidade de interpretar a norma, como se fixo en Andalucía, de maneira que as cátedras que saen a concurso se poidan ocupar por persoal da facultade. Esta sería unha solución para a medicina, onde existe un número elevado de profesores e catedráticos a piques de xubilárense. Eles falan de próximo dun terzo, nos próximos anos poderían xubilarse próximo dun terzo dos profesores funcionarios, neste momento que dos que estamos a falar, e sobre os que cae neste momento a taxa de reposición, que agora é aínda peor, porque pretenden incorporar tamén esa taxa de reposición nos contratados doutores. Máis cousas, as asociacións de veciños e as comisións de festas xa poden solicitar as axudas do Concello para levar actividades lúdicas aos seus festexos patronais. Teñen de prazo ata o 14 de abril e poderán pedir dende a participación dunha charanga ou un grupo de música tradicional ata hinchables ou unha festa da espuma. O orzamento para este fin é de 25.000 euros. 46 asociacións de veciños ou comisións de festas beneficiáronse o ano pasado das axudas do Concello para animar as festas patronais. Este ano o Departamento de Fran Nolla oferta varias opcións: xogos populares, grupos de música tradicional, corais, charangas, hinchables ou festas da espuma. Cada colectivo poderá escoller unha destas actividades que teñen un prezo aproximado de 400 euros. As máis exitosas son as dirixidas aos máis pequenos. E os hinchables é o que a xente máis pide, porque, a ver, lóxicamente, cando son as festas, pois, claro, nas festas dos barrios ou das parroquias todo o mundo ten unha orquesta, e os rapaces, pois, os nenos pequenos, pois, non teñen o mellor, porque os homes tamén teñen as cantinas, teñen este tipo de cousas, non? Sin embargo, os rapaces, pois, non teñen un sitio mellor a donde ir, non? Entón, pois, polo menos por unha tarde, durante 4 horas,
pois, casi sempre solen pedir os hinchables. De feito, xa vedes, de 46, 32 foron hinchables, non? O ano pasado, 32 asociacións elixiron os hinchables e o resto actividades relacionadas coa música. Os colectivos teñen ata o 14 de abril para presentar as súas solicitudes no Rexistro Xeral. Aínda que non hai unha partida específica, Fran Noia calcula que o Concello destinará a este fin preto de 25.000 euros. En clave cultural achegámoslles dúas novas propostas teatrais para os vindeiros días, as dúas de compañías galegas. Por unha banda, a Zona C acollerá As 1000 vidas de Matías Hausmann con Josito Porto, mentres que na sala Agustín Magán do Centro Sociocultural de Santa Marta poderemos ver a Marta Pérez con Femina Sapiens. O ciclo Teatro e Danza traenos a Santiago dúas novas propostas con selo galego que coinciden en ter un só actor no escenario. Josito Porto interpreta na Zona C un monólogo teatral baixo título As 1000 vidas de Matías Hausmann. Pola súa parte, Marta Pérez traenos a sala Agustín Magán Femina Sapiens. Un abano de personaxes que vai de arriba a baixo, de baixo a arriba, emocións super dispares, dende a cousa máis tráxica ata a cousa máis sanguinaria. Hai momentos de roturas de osos, de partir mandíbulas e cousas desas, ese Humphrey Bogart que todos quixeron ser nalgún momento, e logo hai momentos para o romanticismo máis salvaxe. O que fai é que está nun espazo laboratorio e intenta comprender, unha personaxe que intenta comprender porque persoas que son supostamente intelectuais ou grandes teóricos que escriben sobre a bondade humana, etc., etc., despois, sen embargo, pois son uns auténticos, non sei se a palabra se pode dicir, cabróns coas persoas coas que teñen relacións persoais. O espectáculo de Josito Porto estará de xoves a domingo ao longo das vindeiras 2 semanas no espazo de Bonaval ás 8:30 da tarde. O prezo da entrada será de 8 euros en venda anticipada e de 10 euros no día da representación. No caso de Femina Sapiens estará no Centro Sociocultural de Santa Marta os sábados 15 e 22 ás 8 da tarde. Os billetes custarán 8 euros. O despacho do principal ten entradas á venda das dúas representacións. Ademais, estas obras están incluídas no bono de teatro galego. Vamos facer agora unha parada no Centro Galego de Arte Contemporánea. Ali o escritor Borja Camaño presentaba onte a súa última novela, Purgatorio. Non foi unha presentación calquera, senón un acto cargado de simbolismo e de arte. Purgatorio é a cuarta novela deste mozo coruñés. Trátase dunha reflexión sobre os lugares fronteirizos da individualidade colectiva, da man dun protagonista que con menos de 30 anos é xa un vello moribundo. Este personaxe busca algo indefinido na súa vida, mentres o carcome a culpa por accións do pasado. Purgatorio está editado por Alulía, con quen Borja Camaño xa sacou adiante a súa primeira novela Inside no ano 2007. O autor ten publicados outros dous títulos, Coran Populo e En tierra de nadie, os dous ca donostiarra Iria Liburuac. Imos agora a Tavedra para falar de deporte, porque o Concello vivirá este sábado unha xornada centrada no duatlón. Sanfins de Sales acollerá unha proba puntuable a nivel galego, ademais doutra en categoría escolar que vai pola súa 8ª edición. A cita deportiva está organizada polo Club Olímpico de Vedra. O Concello de Vedra vivirá este sábado unha importante xornada deportiva con dúas probas de duatlón. Trátase do primeiro circuito galego de duatlón de estrada que entra no calendario autonómico desta modalidade e que irá unido a outra proba escolar. Esta última está xa moi asentada no ámbito deportivo vedrés, xa que será a súa 8ª edición. A cita deportiva está organizada polo Club Olímpico de Vedra. Temos un club moi importante de duatlón, triatlón e atletismo en Vedra, conocido xa e reconocido a nivel galego e, por suposto, a nivel nacional, como é o Club Olímpico de Vedra, e a verdade é que os felicitamos por estas iniciativas e, por suposto, o Concello ten que estar apoiando a sempre e, na medida do posible, promocionándoas para que a xuventude deste Concello, e creo que isto é importante, pois sepa que o deporte é unha parte fundamental na súa vida. A proba puntuable a nivel galego, tanto en categoría feminina como masculina, contará cun elevado número de participantes, arredor dos 240. Pola súa parte, a nivel escolar, as inscricións son tamén para estar máis que satisfeitos. O que ven sendo tamén me parece a máxima participación que temos nos 8 anos que se leva facendo o duatlón,
Pero, bueno, é unha mostra do crecemento que está tendo este deporte. Eu acórdome nas primeiras edicións que pasábamos non chegábamos á centena, e cada ano vai a máis, e sobre todo aquí en Galicia, que parece que, a pesar da climatoloxía que temos e tal, é un deporte que cada vez está aumentando máis o número de participantes. O circuito para realizar estas probas está trazado na parroquia de San Fins de Sales. Botamos un ollo de seguido á nosa axenda cultural. Imos coñecer tamén que nos depara o tempo pros vindeiros días. Cóntanolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá será unha xornada anticiclónica con ceos pouco anubrados, aínda que con bancos de néboa matinais no interior. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas irán en lixeiro descenso. O vento será moi frouxo de dirección variable. No sábado os ceos estarán despexados e as temperaturas non experimentarán cambios significativos. O vento será do nordés, frouxo en xeral. Para domingo agárdase novamente influencia anticiclónica sobre a nosa comunidade. Os ceos estarán despexados salvo na Mariña luguesa, onde haberá alternancia de nubes e claros. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán frouxos de dirección variable. Mañá en Santiago tenemos bancos de néboa matinais que darán paso a ceos despexados. Os ventos serán frouxos do sudoeste e as temperaturas baixarán lixeiramente. A máxima será de 19 graus e a mínima quedará en 7. Os ceos estarán despexados no sábado con ventos frouxos do nordés. A temperatura máxima será de 20 graus e a mínima quedará en 6. Para o domingo agárdanse ceos despexados e ventos frouxos do leste. As temperaturas subirán lixeiramente. A máxima será de 21 graus e a mínima de 7. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo hoxe no noso tempo de novas. Poden seguir informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá a partir das 8:15. Grazas por estaren aí.